ocasión imos falar desta caixinha. Sí, este trebello pequeno. Pois este trebello é o repartidor de auriculares. E cada unha destas entradas, hasta aquí, unha, dúas, tres, catro, sí, é onde conectamos os auriculares. Exemplo, vamos de primeiro colocar o cable de corriente que entra aí. Ves? Aí. E o auricular. Vai? Ves? Cal é o problema? Que hai un pequeno pelo que ten para 4 entradas. Unha, dúas, tres, 4. Está non conta que é a entrada que nos vai conectar este aparato, o repartidor, nos vai conectar coa mesa de son. Para iso, empregamos este cable negro que temos aquí, ponémoslo aí, e esta outra punta, metémoslo na mesa, no sitio onde pon fons, que son auriculares. E despois desde aquí, cos potenciómetros, pois controlamos o volumen de auriculares. Vale? Ten un pequeno problema que ten para 4 auriculares e nós queremos 5. Entón, solucionamos isto con este cable en U. Entón, de unha entrada, facemos dúas. Vale? Tendes que ter en conta que cando subades o son ou baixedes desta entrada vai afectar a dous auriculares. Vale?